Bueno, pues primeiro de todo, moitísimas gracias por atenderme e axudarme neste proxecto. A primeira pregunta, que non ten nada que ver co Santiago Futsal, pero que lle estou facendo a todos os meus entrevistados, ten que ver un pouco co tema do fútbol sala, é un pouco unha pregunta de opinión. Sobre todo unha reflexión que eu fixen para a hora de realizar este proxecto. Eu non entendía moitas veces por que o fútbol sala, que é un deporte super dinámico, con moitísimas situacións de un para un, moitos goles, un pouco un deporte máis espectacular, non entendía como non tiña pois esa repercusión un pouco máis a nivel de público xeral, non? Comparado con outros deportes que a priori son un pouco menos espectaculares ou con menos dinamismo. Non sei que me podes contar. A ver, aí probablemente hai un factor que non axuda ao futsal, e é que parece como se fora o irmán pequeno ou o irmán pobre do fútbol, non? E depende da federación, pero o que arrastra realmente perdón, o que arrastra maior número de aficionados, volumen de negocio, capacidade de movilización de afeccións e tal, é o fútbol. O fútbol sala é moito máis específico, non? Entón, tuvo unha edade de ouro na que influiu moito tamén pois os bons momentos, os bons resultados da selección, e sobre todo tamén da entonces a Liga Nacional de Fútbol Sala, pois cando a época na que o Inter Movistar ou o anterior Boomerang Interview, el Pozo, que eran dous motores de arrastre con orzamentos bastante potentes, estaban sempre aí. Houbo aí algo máis de visibilidade en televisión, houbo máis cartos tamén a nivel de patrocinios. Aí, pois, na época Lovelle no seu momento, Santiago Futsal foi herdeiro despois desa etapa, pero na época do Lovelle, que foi a máis brillante, a que máis resonancia tuvo. E aínda así, efectivamente, se o comparamos co fútbol ou con outros deportes, sempre foi un pouco por detrás, non? E eu creo que ten moito que ver de estar á sombra do fútbol. Falabas un pouco desta época dourada que tuvo o fútbol sala, sobre todo con ese mundial do ano 2000 e o consecutivo no 2004. Nos vivimos aquí moi ben coa etapa de Autos Lovelle. Non sei que me podes falar da súa creación ou da súa fundación e un pouco ese paso hacia a élite, que sobre todo consagrarse no ano 2004, 2005, que foi onde se consagrou na élite. A ver, Lovelle foi un proxecto impulsado, creado e alimentado, e que sería, non se entendería en ningún caso sin a figura do seu presidente, que era o que lle daba nome, porque xa cando antes de asentarse os seus negocios de automoción en Santiago, na zona onde el, na Barrela, pois xa tiña un equipo de mecánicos que xogaban o fútbol sala, que lo patrocinaba. Sempre lle gustou moito o fútbol sala. Ao asentarse en Santiago mantuvo o equipo foi medrando, e chegou un momento que se plantexou, dixo, bueno, pois hai unha opción de subir entonces era a división de honra. Seguiu metendo, facendo fichaxes, e deu ese salto. E aí, despois de un primeiro ano no que lle custou lograr a permanencia, viu que había máis afición e tal, e quixo seguir dando un paso máis, non? E entón foi tamén cando veu Venancio, cando os orzamentos se dispararon, e a verdade é que se fixeron moitísimas cousas moi ben, porque non solamente foron os resultados do primeiro equipo, que chegou a ganar unha Copa de España, a máis cala da historia. Eso é un dato, non é unha reflexión, é dicir, se xuntaran os presupostos, os orzamentos, perdón, dos equipos participantes, nunca tal se viu, porque aquel Inter Movistar, Pozo e entonces Polaris, Cartagena, Polaris era un escándalo o que ali tiña metido. E aparte de centrarse no primeiro equipo, tamén se creou unha estrutura de base impresionante. De feito, hai moitísimos xogadores que todavía están por aí. Sí, eso era unha pregunta que che quería facer, porque fai un par de semanas entrevistei a Diego Quintela, David Pazos, os xogadores que siguen na élite, e todos me falaban da gran estructura a nivel formación que tiña o clube, con Venancio,
con Mon Barreiro, que tamén está nas categorías inferiores da selección española, mismo Santi Valladares, Tomás de Dios, que era tamén... Tomás de Dios, non sei que me podes dicir dese proxecto que se formou a nivel de base. Pois eso basicamente foi un pouco a idea aí influye a vontade do clube de non poñer solamente o foco no primeiro equipo, e tamén pois no momento de fichar a Venancio López, que era un dos gurús e un dos, bueno, e era afortunadamente. Bueno, pois o plantexamento foi vamos facer primeiro equipo, pero tamén vamos ir creando unha base da que poder alimentar. E non solamente era algo para a galería, é dicir, a diferencia do baloncesto, por exemplo, que dar o salto pois da base a un primeiro equipo, xa na primeira fe, pero moitísimo máis en ACB, ese salto é enorme, por condicións físicas, por as peculiaridades do deporte. En fútbol sala ou en fútbol é máis, digamos que non é un tránsito tan complexo, non? E a toda esa xente, pois a todos esos que acabas de decirse, lle foi foron tendo saída, e non solamente se asentaron aí, sino que siguen estando en primeira línea de batalla. Eu creo que foi unha cuestión de creer de verdad no proxecto, e que había moita paixón tamén por parte o sea, tú falabas con Venancio, falabas con Tomás, con Santi, eran xente que apaixoados absolutamente, que non lles importaba botar horas, e ademais eran xente cualificada, que é unha formación é importantísimo, é dicir, non solamente se trata de telos adestradores, sino que sexan adestradores que saiban traballar cos rapaces, é dicir, e de feito, pois claro, é dicir, aqueles equipos tiñan unha forma, o sea, e aqueles xogadores tiñan unha formación táctica moi boa, que eso se pon de manifesto sobre todo depois cando vas a outro sitio, e é como que chega cos deberes feitos, non? E che preguntan e sabes o que tens que responder. Eso mismo me dixo David Pazos, que moitas chegaban outros clubes e decían, joder, este chico está moi ben formado, está moi ben traballado. Claro, por eso, porque se facían as cousas con... Pois é como no baloncesto, o sea, tú podes xogar, de repente vamos a facer unha zona, vamos a facer para aquí, e hai xente que e enseguida o collen porque o teñen traballado e o teñen asimilado. En outros casos o mellor custa máis, non? Bueno, pois aí ese paso deuse claramente. Outro paso que se deu tamén foi a inversión económica, non? Falamos de xogadores que viñan nacidos da base, pero tamén hai outros xogadores que formaron o proxecto, non? Alemao, Serpa, Eka, Betao, xogadores que... Eses cartos de onde chegaron, de onde se veu esa inversión, porque agora casi non se ve. Claro, pero eso respondeu, pois, José Antonio Lobelle foi realmente presidente e mecenas deste clube. Durante moito tempo, bueno, as contas salían porque el podía compensar algo parecido ao que pode pasar no Valencia Basket con Rocho de Mercadona, é dicir, tú partes con un orzamento e a diferencia cubre a Rocho. Que pasa? Que claro, chegou un momento que esa diferencia ou os números se lle foron das mans, e entonces claro, cando non empezaron a cadrar os orzamentos, empezou a haber números vermellos, todo empezou a caer en picado, porque tamén esa é outra das cousas, é dicir, en xeral, o deporte profesional, incluso o fútbol, que é o que máis xenera, o fútbol tende a devorar incluso máis do que xenera. O que pasa é que xenera moitísimo e pode entrar máis, bueno, pois se pode controlar máis, pero a partir de aí é moi difícil, solamente co clásico dos afeccionados, é dicir, entradas e abonos, carnés de temporada, non cubres ningún presuposto de élite, prácticamente ningún balonmán, fútbol sala, baloncesto. Tens que xenerar moitos atípicos ou ter, pois eso, algún patrocinio ou en algún caso, Gran Canaria de baloncesto, pois está o Cabildo detrás, que sei como partir con máis 4 millóns de orzamento, claro, e a partir de aí o que eso é unha tranquilidade, non? Bueno, pois el Pozo, pois está, el Pozo sempre tuvo bandeira de equipo e lle dá unha sostenibilidade ao proxecto e unha continuidade ao longo do tempo, non? Non sei se estás de acordo comigo, comentaba tamén con Javier Barreiro, que é o director xeral de Noia Portus, comentábame que igual o problema que houve nesas épocas, e que sigue vendo actualmente, é que os clubes moitas veces tiran de un único patrocinador ou dunha única empresa, que é o que lle proporciona todo o diñeiro. Eles, por exemplo, planteaban outro tipo de presupostos con diferentes patrocinadores máis pequenos que non aportaban tantos cartos, pero pouco a pouco iban xuntando e ao final chegaban o presuposto necesario, non? Que igual lles permitía que se lles fallaba un patrocinador,
pois non dependían de él como para que desaparecera o clube ou entraran en números vermellos. Claro. Lógicamente, ese planteamento é moi razonable. É dicir, se tu tes moitos poucos, se che falla un, pois é máis fácil de suplir que si o que falla é o que pon todos os ovos na cesta, ou a grande parte deles, non? Pero, claro, aí hai un problema tamén complicado e quizá no fútbol sala acentuado, e é hasta que punto os proxectos deportivos apostan tamén pola profesionalización das estruturas de xestión. É dicir, normalmente a tendencia é que o porcentaxe maior con moitísima diferencia vai no levar o custe do primeiro equipo, ou unha parte, no caso, pois aquí coa canteira que había, pois a canteira tamén tiña un custe que había que asumilo, pero vamos, pero quer dicir que a maior parte dos recursos van para xogadores e cuadro técnico. E entonces ao mellor dices tú, hasta que punto me interesa, o sea, me compensa ter tamén un xerente que sexa capaz de facer esas, que sexa capaz e que teña tempo e que lle compense, lógicamente. Non, tal, se tira moito a veces das amistades, do que coñeces, bótame unha man, é un pouco máis doméstico e custa realmente dar ese paso. Hai que creer nel e tamén, claro, eso tamén ten un... Claro, lógicamente, se traes a alguén que se dedica a eso, ten que compensarlle tamén. E a mellor pode dir, por falar, é dicir, que non pode dicir, se eu teño 15.000 euros, ou 20, ou 30, ou 40, non é importante a cantidad. Que fago? Aposto aquí, ou eso me vai permitir traer outro xogador que eu creo que me vai dar o que antes vai para o xogador e aquí xa verei a ver como resolvo. E como non se la ven a cousa, xa perdemos os cartos. Claro, e sobre todo, oye, que depois as cousas son, é dicir, pois cando hai un gran patrocinador, pois mentras pode sostelo o andamiaxe, pois que estupendo, pero se lle veñen mal dadas non pode, aí hai un problema moi serio. É dicir, volvemos ao exemplo do baloncesto de antes, Valencia sin Roch non sería nada que ver co Valencia que hai agora mesmo aí, non? Sí, eso vemos, eu creo que no fútbol sala igual vemos un pouco máis acentuado, non? Por exemplo, creo que Movistar vai deixar de ser patrocinador do Inter para a temporada que ven, que era un patrocinador moi importante, igual o Pozo Murcia sí que se sigue mantendo aí. No caso de Santiago, que foi o detonante de que Lovelle marchara, que entrara o novo presidente, como se viviu ese cambio tamén de Autos Lovelle a Santiago Futsal? Bueno, aí foi un pouco... foi un pouco pois o tema das débedas acumuladas, é dicir, hai un momento que o clube que sempre era modélico nos pagos, pois deixa de empezar a acumular débedas e cos xogadores. Entonces, bueno, a Lovelle hai un momento que xa non pode coa situación. Entrou no Ramón, que era, bueno, pois abogado e tamén membro, o sea, abogado nas súas empresas e que coñecía un pouco o clube por dentro e que tratou de darlle continuidade ao proxecto. Incluso entrou nun proceso concursal do que saliu da parte máis complicada, pero a situación era tan dramática ou tan xusta que chegou un momento que, basicamente, pois que unha subvención chegase tarde supoñía que tú deixabas de poder atender os teus compromisos con Facenda, entonces empezaban a caer as pezas como un dominó, ¿no? Entonces é triste, pero despois de superar os momentos que falo de memoria, pero ao mellor te lembrarás, pero aquí houve un partido contra o Jaén, último partido de Liga, que se xogou sin saber se o equipo desaparecía ou non, sacou uno adiante e os xogadores, o propio adestrador miraban a ver si era casi como o circo romano, parecía que estaban esperando a ver se así ou así, e se foron para o vestuario convencidos de que gañaban e que estaban, e de repente ali, pois, bueno, pois buscouse a fórmula para ver se empezaban a entrar apoios e tal, e se volveu outra vez a reactivarse, pero claro, cando as débedas entran dunha maneira que casi se descontrola, é moi difícil de reflotar. E exemplo nesta cidade, pois, co Compos, o propio Obradoiro no seu momento estuvo contra as cordas,
xa non só, o sea, aparte do tema xudicial porque os números se lle foran das mans, pasoulle ao fútbol sala e bueno, pois e eso non é algo propio solo de Santiago ni de aquí, de verdade. Sí, de todos. Eso é, decir, a cantidade de clubes que se tuveron que refundar, sobre todo sociedades anónimas deportivas, porque claro, tuveron que desaparecer e volver a empezar de cero, sobre todo no baloncesto, pois aí están. Non sei se ves agora que o Burela femenino creo que vai desaparecer sendo dos mellores clubes do mundo. Burela, claro, é dicir, mentras Pescado Rubén tirou foi a locomotora dese proxecto e era a pedra angular que sostiña toda esa bóveda, todo funcionou increíblemente e fixeron unha labor pero espectacular. E sobre todo tamén co deporte feminino, que non hai que olvidar, que, o sea, a visibilidade, non só a visibilidade, sino o decir, non foi unha cuestión de escaparate ou non, o sea, se lle puxeron medios e se conseguir, pero claro, chega un momento que os números non cuadran, o relevo non aparece e claro, os gastos están moi por enriba das posibilidades reais e é moi difícil tratar de decir, bueno, pois baixamos, o sea, vamos a decir, temos que marcar aquí pegar un baixón tremendo porque isto non tal e ao mellor pois arrancar desde outro, ese paso é moi complicado. Crees que moitas veces se perde a cabeza nese sentido? Ti cando ves que o proxecto funciona, queres meter máis cartos e máis cartos e máis que a cabeza, eu creo que ofrecenche un fichaxe, dis que sí. Aí é un pouco tamén o sentimento, non? O escudo e que sería como o Depor, non? Pois o Depor con máis de 100 millóns de euros de débeda que tiña, en algún momento, pois o mellor era máis razonable coa cabeza fría decir, bueno, vamos a empezar de cero, pero xa non sería o mismo Depor. Sí. E foron capaces de ir, bueno, e aí están, a piques ou pelexando por volver a primeira, depois de un tránsito moi complicado. O Oviedo, por exemplo, foi un caso tamén a afección, dixo, non, aquí, o sea, cando non estaba prácticamente para desaparecer, empezaron a ver que a mobilizarse e sostuveron e desde terceira volveron, non? Entonces, a verdade é que cando creas eso, si se perde, parece como perder o corazón tamén, non? Entonces, eu entendo que é complicado e que moitas veces se trata de estirar un chicle que a pesar de que a experiencia di que casi a maior parte das veces non vai funcionar, non vai funcionar porque ao final é unha cuestión de cartos, é dicir, se aparecen os cartos vas a ver, pero se tú xa os que aparecen son para non che dan casi nin para vivir o día e ademais tens que ir tapando buratos, entran e salen, non? Entran, salen, é imposible cuadrar eso. Non sei se estás a tanto do novo proxecto que hai agora aquí en Santiago co Fútbol Sala, do Compo Sala. Crees que pode chegar no futuro? Crees que xa non hai tantas afición do Fútbol Sala que agora moitas veces se digo que Santiago é de baloncesto, que é unha cidade de baloncesto, que os outros deportes xa non están tan a flote? É verdad que o baloncesto é o que ten unha capacidade de movilización máis non máis alta, porque o Compos cando estuvo en primeira chegou a meter 14.000 personas en San Lázaro e aquelo, o fútbol sempre vai ser o fútbol. Pero sí é certo que o Compos ahora mismo, esta temporada, e a pesar de, bueno, pues, que non están salindo as cousas, a pesar de que eu creo que se fixeron razonablemente ben, casi se fan, non? Bueno, pero digo no sentido de, bueno, non están ao día ou non é noticia por problemas económicos. O proxecto fixou a parcela deportiva, o adestrador fichou co orzamento máis alto da categoría, pero oye, isto é deporte e a veces non funciona. Pero quero dicir que este ano, en anos anteriores, a media en San Lázaro son 1.000, 1.100, máis ou menos, é dicir, é complicado. O Obradoiro baixou da CB e seguiu metendo máis de 4.000 personas. E o ano pasado fixe unha campaña realmente moi decepcionante e medrou o apoio todavía. Esta temporada, a verdade é que esta temporada, aparte de que acabou de cine, pero sí a media estaba por arriba dos 4.000, que estamos falando de Santiago, cal é un dato que che fai pensar que si hai unha bolsa de aficionados pois moito máis estable ou máis non? E depois no fútbol sala, todos recordamos aquí aquela final de Recopa co Sar a reventar, ou as Copas de España que se celebraron, algún gran partido, pero ahora sí se pode ver, porque a verdade é que quen está detrás e tal viviron a época o a caída. Dani Blanco foi xogador
do Santiago Futsal que acabou esmorecendo. E agora sigue sendo xogador e presidente e máis os que están aí saben o que e agora, pois, como están tamén en faceta de xestión, pois estarán vendo tamén a dificultade que comporta. De verdade que hasta o momento están facendo perfecto. Tamén é moito máis sinxelo, é dicir, xa este salto de terceira a segunda B xa vai cambiar, porque agora xa vai haber que ir a Castela e León, a Asturias ou Cantabria, me parece que son, non sei exactamente como é o reparto territorial, pero bueno, xa non é solamente solo Galicia. Xa non é solamente, exactamente, xa non é solamente xogamos en Lugo ou collemos un autobús ou vamos en coche, xogamos e volvemos. Aí xa vas facer o mismo, pero son máis kilómetros, máis cartos, a veces o mellor terás que sube o nivel da categoría, vas a ter, bueno, veremos a ver como llevan dando forma, e aí tamén canta xente son capaces de concitar en Santa Isabel. Xa para rematar, unha pregunta que tamén estou facendo a todos, que tampouco ten que ver, bueno, ten que ver tamén co Santiago Futsal, porque creo que tamén se viviu na súa época, non sei se estarás de acordo comigo, Diego Quintela, David Pazos están totalmente de acordo comigo, é que moitas veces, ou a maioría das persoas pensa que unha das caídas ou da decadencia que tivo sobre todo o fútbol sala estes últimos anos, máis alá da guerra de Liga Nacional de Fútbol Sala, coa Real Federación e tal, que creo que tamén influiu bastante, falaban sobre todo do nivel dos xogadores, que o nivel era peor, que xa non había tantos xogadores diferenciais como había aquí Alemán, Eka, todos estes xogadores, e que agora evolucionou tanto o deporte hacia un tacticismo tan grande que os xogadores ou xa non eran tan bons técnicamente ou tampouco se permitía, non? Que poderan facer esos regates espectaculares, esas ruletas, esas lambretas, esos goles espectaculares que agora xa non se ven incluso nos resultados. Ti agora ves un partido de fútbol sala, os resultados son 2-2, 3-2, antes había resultados de 9-8, 7-4, 7-5, non? Xa non se vive ese... O deporte cambiou moito. Aí seguro que eles teñen unha perspectiva moito máis precisa que a que poida ter eu, porque o viven desde dentro e medraron nas categorías de base e chegaron á élite e foron ou son internacionais, etc. Eso lles dá unha capacidade de ver as cousas que a mí se me escapa. Como espectador, a impresión é que efectivamente non sei, evidentemente hai un componente táctico moitas veces, claro, de decir, onde non chega o talento, pois a veces é a táctica que che permite dar, non? E tamén é verdad que se perde a xeneración túa non ten nada que ver coa miña. Eu acórdome de neno de xogar na rúa todavía, cos amiguetes, e ali o único que necesitabas era un balón e xa acabarías encontrando un solar ou saltando a algún colexio ou algunha cousa, xogábamos todos contra todos. E esas cousas é como os brasileños que cando veñen das favelas e que non sei, algo ten que ver, ou vas ali, esa parte pérdese, ou estáse perdendo en moitos casos. Agora, eu creo que tamén influye que todo se está igualando, pero máis por abaixo, é dicir, ao haber menos cartos, hai menos calidad, é dicir, que claro, que aquí, esa época que mencionábamos antes, os mellores xogadores do mundo estaban aquí, nesta liga, porque Vinicius, Betao, Marquinhos, Schumacher, Pablo Roberto un pouco máis atrás, Manuel Tobías, é dicir, que buscábase prácticamente, eu creo que un dos pouquísimos, porque nunca acabou de dar o salto desde Brasil, que foi Falcao. O resto, pois probablemente o 90% acabaron xogando nesta competición, e aquelo era claro que era un luxo, o sea, tú ves xogar alemao, ou ainda que collas ahora calquera vídeo e dices, madre de Dios, que maneira de ver o fútbol, non? Tú ves a Betao, acórdome de Betao, que a xente o recibiu con certa chanza cando tal, porque claro, parecía un dragaminas e se poñía a correr e dicía, a ver quen me para. Non? E logo, claro, xente que veña aquí, pois, de isto, incluso un pouco máis nos últimos anos, Ricardinho, Sergio Lozano... Ricardinho era magia pura, absolutamente. Un caso Lozano era máis físico, pero tamén eu penso que antes había máis ídolos, que agora non hai tanto ídolo, non hai tanto referencia, non? Pero eso pasa, a mellor hai certo paralelismo, tú colles a Sobal daquela época e a de hoxe e tamén pegou un baixón, non? E iso que se van sostendo e aí os resultados da selección siguen axudando e mantés, pero xa non hai aquel nivel
competitivo, ¿no? O esa época era o de xogadores que non só marcaban diferencia, sino que eran puro arte velos xogar. Pois nada, moitísimas gracias por atenderme. Espero poder terte axudado no que me diche e que che sirva de algo. Sí, seguro que sí. Despois, cando teña o proxecto final, xa che pasarei para que lle botes unha ollada. Moi ben. A ver que... Ok.